A Asociación Cultural Altofalante presentou no Centro Cultural Lustres Rivas a obra Castelao desta terra e deste tempo, unha homenaxe ao nacionalista galego no 75 aniversario da súa morte. A Asociación Cultural Altofalante presentou a obra Castelao desta terra e deste tempo no Centro Cultural Lustres Rivas de Ribeira, nun acto que se enmarca dentro do ano Castelao para conmemorar o 75 aniversario do pasamento do nacionalista galego. A vicepresidenta da entidade, Iria Casais, explicou que esta obra busca revisitar a vida e a obra dunha das figuras máis influentes do nacionalismo galego, cun enfoque pedagóxico que achega nova luz á súa figura. Con motivo do 75 aniversario da morte do nacionalista galego, identifícase a necesidade de revisitar a vida e a obra de Castelao dun punto de vista honesto, cunha función pedagóxica e que busca esclarecer moitas das cuestións que rondan a súa figura. A figura de Castelao hoxe en día sofre un proceso de despolitización ou de validado de contido que se agrava grazas a este goberno do Partido Popular, que se reduce únicamente á súa faceta artística, que se neutraliza a súa simboloxía, que se integra a súa figura como unha parte do patrimonio común galego, pero nun sentido casi folclórico. Pola súa banda, o alcalde de Ribeira, Luís Pérez, vinculou as reflexións de Castelao coa situación actual de Galicia, destacando a súa preocupación pola emigración. A día de hoxe, moitos mozos seguen tendo que buscar un futuro fora de Galicia debido á falta de oportunidades dentro da súa terra, unha realidade que, segundo el, Castelao xa anticipara. En relación a algunha das cuestións que Castelao formulaba, como por exemplo o tema da emigración, creo que hoxe en día Galiza segue sendo un país que obriga a moitas das mozas e mozos a emigrar. Todos e todas coñecemos persoas que por diferentes cuestións non poden vivir no noso país porque non hai empregos dignos, non hai unhas condicións salariais acordes que lles permitan emanciparse, ou por exemplo, temos o problema tan grande que hai da vivenda e que vemos que a pesar de que existen moitas voces, entre elas forte a do nacionalismo galego que reivindica que a vivenda ten que ser un dereito e temos que poñer medidas valentes para poder optar a esa vivenda, vemos que a día de hoxe o goberno da Xunta ou, por exemplo, o goberno central non están poñendo solucións a iso e, por tanto, hai moitas persoas mozas, sobre todo, que se ven obrigadas a emigrar e, por tanto, moitas veces teñen que facer esa vida fora do país, non? Finalmente, Manuel Rey, autor da obra, fixo unha profunda reflexión sobre a vida e a arte de Castelao, subliñando o seu compromiso político e social. Así mesmo, tamén alertou sobre o perigo de reducir a figura de Castelao a unha simple faceta artística, desvirtuando o seu verdadeiro legado. Non teríamos perdón de Deus se declarando a Xunta ano Castelao 2025, se concedendo medallas Castelao todos os anos, se facendo unha edición do Sempre en Galiza e declarando que é a Biblia do galeguismo o Parlamento galego, nós non aproveitamos este ano en curso para falar de Castelao. Seguramente, se imos ao instituto e falamos nas aulas de cousas de Castelao ou do Álbum Nós ou do Sempre en Galiza, nos van decir que estamos facendo adoutrinamento desde a Consellería de Educación. Entón, este é o dobre vara de medir que ten a Xunta de Galiza. Este acto constitúe un paso máis no homenaxe a Castelao e a súa loita pola mellora das condicións de vida en Galicia.